Martín Codax, Airas Nunes, Mendiño, que sí, que está moi ben, pero as mulleres, que? Cando falamos da lírica galego-portuguesa, onde está a pegada feminina? Pois agochada, e por iso vos vou contar a verdadeira historia das irmás Traba. Urraca, Teresa, Sancha e María viviron na segunda metade do século XII. Pertencían a unha estirpe moi poderosa e ollo, porque estaban emparentadas coa monarquía. Todas estiveron relacionadas, directa ou indirectamente, co nacemento das nosas primeiras cantigas. 1. Urraca. Sabías que foi a nai de Osorio e Anes un dos primeiros trovadores? Probablemente a casa de Urraca fose un centro dese incipiente trovadorismo. Imagina ali onde o único que facían era trovar e trovar e trovar. 2. Teresa. Teresa foi raíña consorte dos reinos de Galicia e León, así que foi unha muller moi poderosa e probablemente participou na difusión do trovadorismo, porque hai que pensar que as cantigas daquelas se interpretaban non só na casa dos nobres, senón sobre todo na corte real. María foi a avoa política do primeiro trovador, Xoán Vela. O marido de María era de orixe catalá e probablemente esa fose a vía de entrada da influencia da lírica occitana, aquela na que se basearon as nosas cantigas. 4. Sancha tivo un rol cultural menos relevante que o das súas irmás, pero é certo que todas elas conviviron co trovadorismo galego-portugués. Todas actuaron dunha ou doutra maneira nesta eido cultural e quen sabe se foron as primeiras mecenas destes poetas. Hai luces e hai sombras, pero cando che falen do trovadorismo e da lírica galego-portuguesa, xa sabes, as irmás Traba teñen unha boa historia que contar.